Ponte de Seade. Esta pequena ponte dun só arco encóntrase na parroquia de Santo André de Cesar. De orixe romana, construíuse no século I sobre o río Umia, para dar paso á vía que leva de Tui a Caldas, cuxos restos aínda podemos observar na calzada que leva ao lugar. Durante a romanización, a construción de infraestructuras era fundamental para o proceso de asimilación da cultura romana. A presenza romana nesta localidade está sobradamente documentada. Denominaron estas terras como Aquistelenis ou Aquaecelenae, a quen lle deron a categoría administrativa de municipio, que lle outorgaba os dereitos de cidadanía romana. Ademais, foi sede dunha das lexións romanas que protexían Galaecia, e construíron a mansión Aquistelenis, da vía romana 19, entre Bárcara Augusta, a actual Braga, e Asturia Augusta, a actual Astorga, unha mansión de cómputo e parada da vía 19. En 1729, o párroco do lugar fixo unha profunda remodelación da ponte.